O éxito da primeira edición foi unha das razóns que levou ao Concello da Pobra a repetir esta experiencia este ano, aumentando a duración das xornadas a 2 días, o sábado 28 e o domingo 29 de setembro. O que se pretende con esta actividade non é máis que dar a coñecer a historia e a cultura local. Os objetivos que nos marcamos pois é dar a coñecer todo o patrimonio cultural da Pobra, desde o arquitectónico hasta o inmaterial, e que a xente saiba valorar todo o que temos. É o primeiro objetivo, despois de cara fora e de todas as persoas que nos queran visitar, pois tamén, por suposto. Pero, sobre todo, poñer en valor o propio, o coñecemento fai que se chegue ao aprecio e o aprecio fai que se apoyen as iniciativas para a súa recuperación, que para nós é moi importante. As xornadas arrancarán o sábado a partir das 4:30 da tarde no auditorio do Museo Valle Inclán, cunha charla sobre o xacemento arqueolóxico do eremitorio de San Xoán da Miserela. Unha é sobre o mosteiro de San Xoán da Miserela, que se excavou no ano 2017, e que estas excavacións estiveron a cargo de Ezequiel Lago. A outra é sobre Folgoso Vello, un xacemento que se excavou o ano pasado, e un dos codirectores foi Ramón Fábregas, que é tamén o que vai a dar a conferencia. As outras dúas charlas versarán sobre o patrimonio inmaterial, máis concretamente sobre a toponimia, a cargo de Paulo Rodríguez Lema, e a outra sobre cruceiros, que será impartida por Juan Cabeza, o mesmo autor que o domingo se encargará tamén de dirixir a visita guiada polos cruceiros antigos da Pobra, que datan do século XVI e XVII. En esta visita teremos a Juan Cabeza, que nos fará de guía, que foi o mesmo canteiro que fixo a reconstrucción do cruceiro que inauguramos hai un tempo atrás na Plaza de Galicia. Para asistir ás conferencias non será necesario inscribirse, pero sí para a visita guiada. Todos os asistentes serán agasallados ademais cunha ilustración de Bernal Prieto, realizada especialmente para estas xornadas.